Son José Montes, son o presidente de AGADA, que é a Asociación Galega de Autoescuelas. O traballo é levar un pouco o que é o tema da asociación. Eu son presidente desde noviembre do ano 21 xa. A asociación naceu en Santiago, e como a maioría dos socios éramos de Lugo, decidimos traela para Lugo e elixir un presidente que fora aquí de Lugo, que a maioría dos socios de todo Galicia éramos de Lugo. O proxecto, máis que nada, é defender os intereses comuns das autoescolas. E o día a día, é estar en contacto coas xefaturas provinciales de tráfico para comunicarlles aos asociados os cambios que hai. Mesmo agora acabase de instaurar como exemplo che podría dicir, o examen práctico por medio dunha tablet, que xa vai, digamos, online directamente á Dirección Xeral de Tráfico, a DXT. No ano pasado, a DXT sacou como un anticipo de algunhas señales que van cambiar, non? Foi así como un globo sonda, porque de momento aínda non entraron en vigor. Está proyectado a que se cambie o Reglamento General da Circulación por medio dunha lei orgánica e para introducir o cambio con estas señales. A señal dos nenos que salen, por exemplo, do cole, agora a nena vai diante, polo tema da igualdade de xénero, que responde a ese tema e que está ben, non? Hasta que se modifique e salga publicado, pasen 3 meses, porque as leis en materia de tráfico, unha vez que salen no BOE, no Boletín Oficial do Estado, teñen que pasar 3 meses para que entren en vigor. Se actualizan as normas, tamén se teñen que actualizar as señais, que sempre quedaron aí un pouco en segundo plano, e hai algunhas aí antiquísimas, vamos, por exemplo, eu que sei, as señales do paso a nivel, non? Os señales do paso a nivel, a de paso a nivel con barreras, ten unha cancilla, cando antiguamente, recordo eu que era neno, non? Que estaba como guardia ali para abrir e cerrar as cancillas ali no paso a nivel, que lle comunicaban por teléfono, eso, lógicamente, hoxe en día xa non ten moito sentido. A do animales domésticos, que sempre estuvo a do ciervo, agora vai a do xabarín, que aquí en Galicia sabemos algo do xabarín, que os hai aí por todos lados nestes momentos, non? A dos patinetes tamén, tamén é outro tema de actualidade. Cada vez, hai máis carril bici, que, a mí me parece ben. Vehículo alternativo aí aos demás de motor que contaminan, non? E además é moi saludable. Entonces, a das persoas maiores, cando nos acercamos aos asilos ou a sitios que hai persoas maiores, residencias de maiores, etc., tamén sacaron agora unha sinal, indicando aos condutores que teñan pouco máis de precaución neste caso, non? As zonas de cero emisións programáronse para as cidades de máis de 50.000 habitantes, vale? Entonces, logo, como sabemos, vai afectar, pero digamos que é a capital, a única de toda a provincia que ten esa población, que supera esa población. A tendencia é a que as cidades sean habitables, non? Os vehículos sí que teñen que existir, pero tamén antes que os vehículos asistirmos as persoas, entonces ten que haber aí un equilibrio, entendo eu. Logo provincia, basicamente, as que máis van a afectar son as dos animales estas en libertad, vale? A do xabarí, que vamos a ver por todos os sitios, e por moito que a vexamos non é suficiente, non? No noso caso, eu vexo interesante. En Lugo chegaron a rotonda xa máis tarde que noutros lados. A problemática que ten o utilizar o circular ben pola rotonda en Lugo veuse acrecentada un pouco por eso. Eu creo que é sinxelo, o que pasa que a veces a xente non o interpreta ben e todo eso. Circular se é fora de poblado é pola dereita, vale. Dentro de poblado poderías circular indistintamente, o que nunca podes facer é salir do carril de dentro para fora directamente, que iso é como se vas na autovía polo carril izquierdo e colles un carril de deceleración para abandonala. É o mesmo, porque a rotonda é redonda, pero se collemos unha tiseira e a cortamos e a estiramos, é unha vía con 2 carriles
e que as salidas pola dereita, pois mesmo sentido. Entonces nunca podes salir de dentro para fora directamente. Eu creo que é moi sinxelo, que se non tú vas utilizando o carril de izquierdo para adiantar, por exemplo, e ves que te vas pasar da salida, das outra volta porque volves ao mesmo sitio e colles o carril dereito con antelación e depois abandonar. Que pasa? Que agora tamén están instaurando as rotondas señalizadas, digamos, entonces aí sí que xa con flechas señais, pois xa me indican se podo ou non utilizar os dous carriles para salir. Pero se non, non se pode. Estaría ben, que estaría ben e evitaría algúns problemas.